Saúdos, que tal? Boas noites. Comezamos pendentes do incendio no Concello de Baltar que afecta a 95 hectáreas. Imos ata ali en directo con Demetrio Morenza, que ten máis datos. Si, un lume que se iniciaba contra as 12:30 desta mañá en Garabelos, no Concello de Baltar, que se estendeu xusto por este monte que poden ver aquí ás miñas espaldas, poñendo de serios peligros dúas localidades especialmente. A de Seoane, onde os veciños agora mesmo ainda agardan aquí cos seus tratores e cas cubas de auga por se esta noite se complicara a situación. E tamén na aldea de Fiestras, onde os veciños amosan tamén especialmente preocupados por un lume que chegou a chegarse bastante perigosamente ata as casas. Agora mesmo a situación amainou máis tranquila, xa que agora tamén non poden continuar os traballos nin os equipos aéreos nin os equipos terrestres. Mantéñense, eso sí, brigadas de vixiancia ao longo de toda a madrugada por a complicación que poderá traer o vento. De momento a situación tranquilizouse, pero moi pendente do que poida pasar ao longo desta noite. Os equipos de extinción traballan arreo para sufocar o incendio na parroquia de Garabelos do Bouzo no Concello Ourensán de Baltar. Veciños e forestais xuntos man a man para que o incendio non vai a máis. Tornando dos rollos, da explotación ganadera que é miña, gracias á axuda dos veciños, que temos tractores con cisternas, matalumes, motores con depósitos de auga, prepararnos po que poida vir. O lume está baixo control, pero preocupa porque está preto dunha aldea con vivendas. Ademais, o vento está a complicar os labores de extinción. Hai moito vento e intercambio para un lado e para outro, pero está complicando bastante a cousa. Sí que hai moitos helicópteros, avionetas, hai patrullas de extinción polo monte. Entre os medios que traballan na zona hai 6 helicópteros e 9 avións, ademais de numerosas brigadas e axentes. O alcalde de Baltar fala dunha posible intencionalidade, xa que hai varios días houbo un conato de incendio na mesma zona. Dous incendios forestais permanecen activos no Concello Pontevedrés de Rodeiro. Un deles afecta a parroquia de Arnego. Segundo os últimos datos, a superficie queimada supera as 20 hectáreas. O outro incendio é o da parroquia de Carboentes, que tamén leva calcinadas máis de 20 hectáreas. Na extinción dos dous lumes traballan 15 brigadas e 13 medios aéreos. En O Porriño tamén se rexistrou un incendio forestal esta tarde, ocorreu na parroquia de Pontellas. O lume declarouse minutos antes das 3 da tarde e hora e media despois xa estaba controlado. Queimou pouco máis dunha hectárea. Tamén en Sober actuaron os equipos de emerxencia con dilixencia e o lume quedou controlado. Arderon algo máis de 3 hectáreas. Un partido amigable de pretemporada foi suficiente para que se vivise un novo episodio de violencia entre afeccionados. Foi o que sucedeu a pasada noite en Xénova. Ata aló viaxaron unhas deceas de seguidores do Deportivo que participaron nunha liorta con seareiros do equipo local, do Xénova. Houbo carreiras, persecucións e golpes polas rúas céntricas da localidade italiana. As autoridades investigan xa os feitos. O Deportivo publicou un comunicado condenando os acontecementos e anunciou que tomará medidas no caso de que se confirme a participación de persoas vinculadas á contorna do club. A Vila de Pol rendeulle homenaxe ao xornalista lucense Fernando Ónega. A viúva, as fillas e o fillo do xornalista estiveron arroupados por familiares e veciños na misa funeral que se celebrou no lugar de Mosteiro. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, asistiu ao homenaxe na que se lembrou o vínculo estreito de Ónega coa localidade que o viu nacer e onde xa repousan as súas cinzas. Esta despedida chega un día despois de que a cidade de Lugo recoñecese a Fernando Ónega como fillo adoptivo a título póstumo. Xa está todo preparado o dispositivo especial da Garda Civil para a eclipse do mércores que vai reforzar a seguridade, a mobilidade e a protección do medio. Os axentes vixiarán por terra, mar e aire. Na provincia da Coruña, a Garda Civil centrará os seus equipos nos miradoiros, sobre todo nos costeiros, onde se prevé maior afluencia. En Ourense, un operativo de 200 axentes controlará o tráfico e o Seprona supervisará a protección do medio natural. Insisten en extremar as precaucións nestes espazos. Ben, non queda nada para eclipse e un xeito de achegármonos ao que imos vivir esta no cine. Moitos filmes contan as súas historias a través deste fenómeno. Foi un inventor e ilusionista británico o primeiro que filmou este fenómeno astronómico en Carolina do Norte. Desde entón, o Sol, a Lúa e a Terra aliñáronse no cine con diferentes finalidades narrativas.
En febreiro de 1961, un eclipse real serviu de escenario para gravar a crucifixión en Barrabás. E no 68 anticipaba un cambio trascendental na humanidade. Chegaba a era da intelixencia. Era 2001, unha odisea no espazo. En las culturas primitivas se creía que lo que ocurría en el cielo era un reflejo de lo que ocurría en la Tierra. Por eso se creía también que durante los eclipses la oscuridad reinaba por encima de la luz. Son só algúns dos filmes cos que anticiparnos o que pode chegar en só 4 días. Pois, nesta casa, na Televisión de Galicia, xa estamos preparados para ofrecerenlles unha programación especial e poder seguir así este acontecemento histórico. O 12 de agosto estaremos no Faro de Mera, en Oleiros, e tamén en Ribadeo. Por suposto, haberá conexións coas 4 provincias. Ben, imos agora a Taberín, ali acolle esta fin de semana unha nova edición da Feira do Viño de Monterrey, todo un escaparate para unha denominación de orixe que non deixou de medrar nos últimos anos. Ali está Laura Álvarez. Si, desta volta 19 adegas e 11 postos gastronómicos danlle a benvida aos visitantes nesta nova edición da Feira do Viño de Monterrey. Hai concertos de balde, demostracións de cociña en vivo, catas comentadas e mesmo actividades para os máis pequenos. A denominación de orixe Monterrey, igual que a súa feira, non deixou de medrar nos últimos anos, contan xa con 30 adegas certificadas, 397 viticultores e máis de 850 hectáreas de viñedo espalladas por 8 concellos da comarca. No 2025 produciron 8 millóns de kilos de uva, co godello como a súa variedade estrela. Grazas, Laura. Vigo continúan vibrando cos deportes extremos. Hoxe, tarde de clasificacións das principais disciplinas e unha das imaxes do Marisquiño, o descenso polo casco vello. Na pista de BMX toma a saída un dos participantes locais nunha das probas que máis público concentran. Moitos deportistas vigueses e galegos en xeral iniciaron aquí a súa afección. Fui escalando, ya acabé en categoría élite ahora estos anos. O ano pasado fixe en terceiro aquí en Street, con moitas ganas de mellorar este ano o resultado. As finais das principais especialidades teñen lugar o domingo. A cita viguesa consolídase no calendario mundial, xa que concentra os mellores de cada disciplina. Al fin y al cabo necesitas nivel de cardio, necesitas ser un atleta de verdad y todos ya se están poniendo las pilas y para mí, a mí me llena de orgullo verles así porque al fin y al cabo eleva mucho el potencial del deporte. Mejor ano a ano, sin duda ninguna. ¿Sí? Cada vez con mejores deportistas y con artistas también. O francés Adrián Lorón foi o gañador da proba máis agardada, o espectacular descenso dende o Monte Castro ata Alaxe. E imos agora de sur a norte porque na Mariña Lucense celebran hoxe unha das súas festas máis senlleiras. Levan dende a mañá con moita troula e dentro dunha hora terá lugar o desembarco da Maruxaina. André Otero está ali en directo. Sí, pois desta hora xa se vive un ambiente moi festivo aquí en San Cibrao, en Cervo, na Mariña Lucense, porque falta moi pouquiño para un dos eventos principais desta festa. Vai ser cando sea o rapto da serea Maruxaina, aquí nos Farallóns se atraian ata esta praia do Torno para o xuízo popular. Isto é porque, segundo a lenda, hai dúas versións que engana os mariñeiros e tamén a versión de que os protexe cos seus cantos cando hai temporais no mar, pero, por suposto, a marxe desta lenda tamén imos ter moita troula, verá fogos de artificio e festa toda a noite con moita verbena. Moitas grazas, Andrea. E imos ver que tempo nos agarda para mañá, Noelia. A xornada do domingo vai comezar moi cuberta e mesmo con algunha precipitación en áreas occidentais, sobre todo comarcas costeiras, algo máis aberto en áreas do sureste, zonas de montaña de Lugo, onde a alternancia de nubes e claros será a predominancia durante as primeiras horas do domingo, cunhas mínimas que tenden o descenso, moveránse nas 7 principais cidades galegas entre os 14 e os 17 graus. E no resto das localidades falaremos de rexistros semellantes, 15 en Ordes, por exemplo, ou Vilalba, 14. Durante a tarde o que teremos serán nubes que mesmo poden deixar de xeito
éxito moi illado ou algunha precipitación, especialmente en zonas do interior. As máximas tenden a descender e de novo na provincia de Ourense é onde se pode chegar aos 30 graus, por exemplo, no Barco ou en Verín. Grazas, Noelia. Ata aquí o telexornal. Nos marchamos. Quedan agora co segundo tempo do amigable entre o Nápoles e o Celta, que está gañando 1-0 o equipo italiano. Moitísimas grazas por estaren aí.